A primeira fin de semana das peregrinas e a segunda e última das peñas rematou, segundo o Goberno municipal, sen incidencias salientables. O Concello despregou un amplo servizo de seguridade entre Policía Local, Protección Civil e Servizo Sanitario. Durante a xornada do sábado, as 4 ambulancias repartidas pola cidade rexistraron 14 servizos, 8 atencións in situ, 2 traslados por intoxicación etílica, un traslado por contusión e 3 persoas atendidas por cortes. O domingo o Concello contabilizou a metade de incidencias, 3 atencións in situ, outras 3 por intoxicación etílica e 2 traslados, un por cortes e outro por enfermidade. A Corporación Municipal valorou moi positivamente estes datos, aínda que non rexeitaron a posibilidade de estudar outras alternativas que melloren estas cifras nos vindeiros anos. Nos estamos abertos a estudar alternativas que sexan propostas para mellorar as festas. Desde logo, a que non vamos a estudar é a alternativa do Partido Popular, que é recuperar as barras. Esa non é unha alternativa para mellorar as festas. O Goberno municipal asegurou esta mañá que durante a primeira fin de semana de festas despregáronse colectores pola cidade para reducir o liso, unha cantidade que ascendeu ata as 14 toneladas durante a xornada do sábado e as 8 durante o domingo. Puxemos colectores, analizaremos a ver que tal funcionou, e se funcionou mellor, pois se irá por ese, e se non buscaremos unha alternativa que poda ser, bueno, pois facer un proceso de limpeza durante. Pero non é fácil, porque é moitísima xente, en moitísimas zonas, porque non solamente son Santa María o Teupro, é que toda a cidade. En canto aos controis de alcoholemia, a Policía Local de Pontevedra realizou durante a xornada do sábado máis de 400 probas. Entre estas, houbo 2 positivos en alcohol e outros 2 por drogas.